Bueno, los aplausos para eles. Quería ahora, por favor, que subieran aquí ao escenario todos os membros dos dous grupos para darlles un aplauso conxunto. Por favor, Neutretuxe, Yasmina deixa a cámara fixa. Vide por aquí. Veño aquí ao meu fillo que acostumbra ser meu axudante grande, seguro que vai querer seguir grabando. Grave aí, por favor. Todo ilusionado. Xa levamos 17 con estes, terceira xeneración, sempre ao final de curso como agradecemento, porque non sei como agradecerles, porque a verdade o traballo que fan é grandísimo, é dicir, eu non fago nada, van a ensayar, tomade texto, pero logo eles están whatsappeando ahora. Están whatsappeando, por favor, trouxeches isto, hai que conseguir isto outro, o lavadeiro, vamos a facelo, para arriba, para baixo, tal. E eu mirando aí 200.000 whatsapps, traballando eles pola súa conta. É o que eu pretendo, é o meu segredo, É dicir, vamos a facer teatro é un pretexto, é dicir, vamos juntarnos é un pretexto. Facendo isto, están organizándose, planificando, traballando, estabilizándose uns aos outros, pero veña tía que eu non sei, vamos, tira para diante. Que isto na vida real é así, nunha empresa, nun traballo calquera, na vida mesma. E están aprendendo a vivir. Teatro é para aprender a vivir. Ese é a verdadeiro objetivo, verdade, que lles meten. E o consiguen, é dicir, independientemente, sai mellor, sai peor, escoitouselles, non se lles escoitou, tiveron un fallo e tiveron un fallo, que máis dá? O traballo levado desde o principio ata agora, aprenderon. E aprenderon moito. E por iso, como non sei como agradecer o bo traballo e o ben que me sinto, velos aquí e tal e cual, sempre regálolles un esmuterín. Dicen, un esmuterín, que é eso? Coco? Nunca se sabe. Unha cousa, un pequeno detalle para que se lembren deste día, independentemente se lembrarán do vídeo, do YouTube, recordos, fotos e tal, pero hai sempre algo que queda ano tras ano, que quedará para a eternidade. Unha cesta, como non teño máis, cortamos trozos, levades un cachiño cada un. Era que? Na escola de teatro todo é de todos. Bueno, non, é verdade. É un esmuterín que merecen. Isto é cousa miña, e que fago todos os anos, e que é a mellor maneira que teño. Por favor, vou facer un exercicio. Quero mir. Bueno, tranquilo, espera. Vou facer un exercicio ahora mesmo, a xente que me coñece xa o sabe que isto me vai costar, de sabiduría e sapiencia, e vou chamalos a cada un polo seu nome, sin olvidarme nin equivocarme. Marcos! Chan, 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 chan. Ai, van directo ao que dixo o nombre, bicho. Marcos, toma o teu esmuterín. Chan, chararán, chan. Este ano toca un boli en forma de coche. Para ti, señor, gracias. Agustín! Chan, chan, charán, chararán, chan, chan, charán. Héctor! Chan, chan, charán, chararán, chan, rum, rum, rum. Pero pintan, máis pesado. Pero este é magnífico, porque estás aí co boli, non sabes un lapicero, tal, isto xa o pon nas 4 rodas. Ven, aí ven, pintan. E agora, así pintan. E agora vou ir por orden alfabético, Débora! Chan, chan, charán, charán. Logo, se non me gusta, vou ir descambiando. Luna! Chan, chan, charán, chararán, chan, charán. Oh, que bonito, verdad? Nuria! Chan, chan, charán, chan. Vou por orden alfabético, Nuria. Chan, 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 chan. Alba! Chan, chan, charán, chararán. Que boa bella temos aí, Sheila! Chan, chan, chan.
fixademos como me poño a pensar mentre escollo o boli. Chararán, chan, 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 chan. Laura! Chan, chan, charán. Por que fago música? Gracias, quiero decir gracias. Chan, chan, chan. Yasmina! Chan, chan. Bueno, gracias. Y por último, Nuria. Chan. No, hombre, é que vai por orden alfabético. Judith. Por orden alfabético, todo o mundo sabe que a